os morotes, tamén chamados careixóns, que así é como os coñecía eu tamén de cativos, careixóns. As dúas formas están benditas. Que ricos están moitos palos. Cando éramos cativos non quedaba un, e agora de maior tampouco. Bueno, imos axudarnos e facer unha vinagreta. A vinagreta que imos facer van con uns pouquiños de careixóns tamén, aí machucadiños, e vanlle quedar espectaculares. Comezamos polo forno. Imos prender o forno temos prendido, imos a torrar. Ben, a torrada, evidentemente, a que irades, non? E as quero grandeciñas. Grandeciñas, así que vai a ir así o tema. Ben. Vou facer dúas torradas. Despois, así gordiñas, digamos, son destas torradas de garfo e coitelo, que nos solucionan tantas ceas. Tantas ceas e tantos xantares, Aquí unha, e a outra por aí vai. E a outra por aí vai. Así aproveitamos o centro, a parte gordiña, así do pan onde podemos traballar nel. Que rico. Importante. Vos lo digo para cando fajades as torradas, non? Importante con respecto ás torradas. Amiga, non, se ten moito lévedo, moito fermento e demais, van a quedar... Amiga, vai deixar escapar. Por lo tanto, sí que é importante que busquemos un pan cunha amiguiña así como esta, que estea así un pouquinho compactada, sabes? Bueno, pois imos para o forno. Despois, unha vez que o tenemos enfornado, vine comigo. E cando collemos... e machucamos todo por aquí. Aquí queremos que quede todo torradiño, ben crocante, sobre todo polo exterior, para despois poder romper o pan. Na reixa do forno, aí quedas. Vale. Quieto. Outras veces botamos de aceite e demais, pero aquí vai ir despois o aceite. Así que non abusamos. Simplemente eso, vale? Bueno, pan cumpleu xa. Fora coitelo, fora. Limpamos, Vale. Vale? E veña. Hai outra cousa que vou facer. Claro, cando decimos e tal, hai os bistés. Isto é algo que tamén, que as prisas últimamente as prisas é que son como son, non? Os bistés é bon, sobre todo os de porco, que unhas horiñas antes, un par de horas antes, coller un pouquiño de perixel, un pouquiño de allo, e aromatizamos. Nosotros, isto cando cheguemos da tenda, do mercado, poñemos así, collemos allo, perixel, un papel film por riba, e a neveira. Entón, pola noite ou mediodía, cando vayamos comelo, xa ten o sabor da boa. Que ora collemos bistés, tiramos unha tixola, hai que deixalos unhas horiñas antes. Cun pouquiño de perixel, unhos liscos de allo, e aí cando dicimos, ai, que rico. Despois, imos agradecer moito facer isto, sabes, cando fagamos o desglasado. Cando fagamos o desglasado da tixola, todos estes arumes, imos agradecelo moito. Moito, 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 moito. Vale, así que vai un pouquiño así, para que colle o seu sabor. Nosotros non temos tempo, non vai a quedar da mañá, van a quedar aquí a 5 minutos o tempo de facer o resto das cousas, pero facede caso, a mí non, facede caso a vosas nais, as vosas aboas, que isto sempre se fixo, e non tirei o bisté directamente en riba da tixola ou da prancha. Vou usar este aparello, a ver como vai, é a primeira vez que uso, ai que ilusión. É un machucador de allos, que por un lado se machuca por aquí, pero por outro, por aquí sale en liscos, nunca o probei. A ver... Ole! Pois funciona. Mira que ben. Pois funciona. Bueno, liscos, a ver, a coitelo se ve que non están, pero a min válenme, non manchei os dedos. Viva a tecnoloxía!
Ben, reservamos. Aí quedas, compañeiro. Bueno, isto deixamos aquí. Seguimos, preparando os ingredientes. Ben, collemos un pratiño para preparar os tomates, os rabos e o cogombro. É un cazo. É un cazo. Perdón. Que o teño aquí para cocer os ovos. Si non, a ver como vamos con esos ovos sin cocelo. A ver que facemos con eles. Isto. Fervemos. E dis que se rompen, botallo un pouquiño de vinagre. A clara non sai. A verdad é que nunca provei eso de rompelo, probalo, non? A posta, sempre botei un chisquiño e xa está. Eu creo moito nesas cousas. É como asustar o polvo, e a Santa Compaña. Como non vai asistir a Santa Compaña? Vimos pasar un auga aquí. Os tomates os teños limpos. Pero aquí vou aproveitar a tona. O que decía, como non vou creer na Santa? Por suposto que existe. Por suposto. Pois o vinagre tamén é certo. Ai, está que disfrutar de 4 jotas. Non podemos a discutir agora. Na tona, sabedes que onde están as vitaminas e demais. Bueno, un truquiño que este enseñou a miña sogra, xa foi moitos anos. Que coller, e se collemos un garfo, raspamos así, sí que é certo que se vedes, sale cantidad, sale a auguiña, sale a acidez, sale moita acidez. E así o cogombro queda moitísimo máis suave. Vale, listo. E agora con mandolina ou con coitelo, así lisquiños, moi finiños, moi sutiles. Aquí tamén hai moitas discrepancias con respecto ao sabor, son destas, os cogombros, que son moi fortes, hai cosas que son, bueno, digamos que moi generalizadas, non? Con respecto aos gustos, como pode ser o xinxibre, o coandro, neste caso os cogombros, os cogombriños en vinagre e demais. Sempre poño, por exemplo, a soia, non? A salsa de soia, de que é un potenciador de sabor impresionante, que actualmente agora mesmo temos nas nosas cociñas, pero non se vos curra, engrandecen os nosos pratos. Nosotros collemos un arroz branco, tiramos unha tixola con un allo e lle metemos unhas pingas de soia, salteamos e xa temos aí un arroz impresionante, non? Que nos vai gustar moitísimo. Nunha ensalada exactamente igual. Ahora, colle unha cullerada de soia e metela na boca, que non hai que o trague, non? Pois pasa tamén con estas cousas. O que non me gusta, non me entra, non sei que, tal, home, se o probaches xa, non che vou dicir nada que che gustou, non? Pero se non estás moi convencido, intenta metelo por aí, porque pode ser de que cambios de opinión, moi probablemente diga, oi, pois isto nun bocadillo, cuidado, O digo porque eu cando era cativo, fai nada, Antonte, eu iba os perritos quentes, non sabes, as hamburguesas e demais. Entón, iba aos sitios, en todos lados tiñan ketchup, en todos. Pero mostaza, había en todos lados, non había mostaza. E a mí me flipaba a mostaza. Flipame. Feito uso, cantidad da miña neveira hai 4 ou 5, de mostazas diferentes, a de Dijon, a antiga, a normal, algunha que atopo por aí que quero probar, e cousas así. Pois, é tamén das cousas de que así sola, tal, ahora que se pos así no final e despois pos o bistec e tal, colle un punto o bocata, coidadiño. Quero marcar un pouquiño da prancha, de feito, ou na tixola. Neste caso, que falábamos antes, co tomate, incluso queremos desglasar o que quede aí a relación de mallar dos bistés. Polo tanto, se facemos moi fino, vai se nos desfacer. Vale, se facemos moi gordos, polo medio vai quedar moi crudo. Pensando que imos ter unha tixola un par de minutos por cada lado, vai a ir aproximadamente así, dun centímetro, vedes? Medio centímetro vaise facer,
e cando lleguemos a volta outro medio, e así completamos. Oes, vou mirar o forno, que teño o pan ali. Jo, que tomate. Oye, mola, Luis? Estos son vos tomates, cuidadiño. Que ricos. Vale. Venga, imos deixar por aquí. Fora. E non sei se farame falta outro máis. Vou a coller, por si acaso, vou a coller outro naquiño. Así, 3. Non quero quedarme escasos. 3, 4. Aí vai. Vale. Isto para aquí. Fora. Vindes. Vinde comigo que vamos para o forno. Vamos a ver como están esas torradas. Manopla. Vamos, mirade por aquí. Ideal, listo. Ideal. Xa vedes, apagamos e mirade. Isto é o que buscábamos, vedes? Aquí todo ao redor, vou non levar para aí, vou por un prato e non teño aquí un prato. Colla aquí e xa mos levo para lá. Vale, se me perfectamente. Por aquí e por aquí. Mirade. Aquí, onde imos agora, a rompelo. Todo por estas beiras, vedes? Chegando aquí abaixo, e aquí abaixo que queda aplastadiño. Vai a cea de hoxe, A ver se nos sorprende no telexornal e dá unha noticia desas espectaculares. Acabouse o Covid. Molaba. E aquí igual, mirad que chalanas temos aquí. Que isto ten que asentar ben. Que chalanas, estou moi queimando os dedos. Vendo o forno. Penso que estades escoitando tamén, verdad? A parte de vendo, é importante escoitar. Que queda así torradiño, Machacamos aí sin medo, deixamos ben compactadiño. Por iso digo que esta é unha torrada de garfo e coitelo. Tamén de mans, As temos preparadas? Yeah. Moi ben. Pois ale, reservamos. Xa temos algo máis feito. Ben, eses oviños para dentro. Aí. Cando rompen suele ser ahora, Cando deixamos caer, así que a mudiño con eles. Seguimos cos rabaniños. Con estes rabos. Bueno, faime moita ilusión porque son destas verduriñas que están aparecendo tamén. Estos lavamos antes e así xa directamente, así xa se comen. Non fai falta nin pelarlos nin nada. Pero falaba de que son estas cousiñas que van aparecendo nas nosas hortas. De que xa teñen presencia, non? Aparte de, bueno, pues, non sei se probachedes algunha vez os brotes destes rabos. Os brotes de rabos son lixeiramente picantes. Si os tedes para unha torrada, como pode ser esta, non dudedes, Eu emprato moitas veces con brotes de rabos. De feito, aí atrás, na casa da miña irmá, incluso tamén, os usei para empratar un arroz con lubricante un poquinho especial que fixen e demais. Por qué? Porque no momento que misturas un par de brotes deses con unha cullerada, vas a notar ese picor que é moi agradable sin distorsionar o sabor. É un vegetal que é moi, entre comillas, é moi neutro, non? Sobre todo en brotes, así non, así vades notar o sabor. Por que se caracteriza? Polo seu picor. Vale. Ben. Baixamos un pouquiño. 7, 6, sigue fervendo. E poñemos o temporizador. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9 minutos han de chegar. Seguimos. E xa cas ceboliñas. Vale.
un dos maiores diuréticos. Non deberíamos prácticamente, non vou dicir todos os días, pero casi, de tomar un anaquiño de cebola con diario, eso é moi boa. Ben, a ver, ven para cá. Isto se come, o daqui o verde. Imos usar esta e esta, así. Isto xa o teño listo. Isto fora. Unha. De aquí esta parte. Fora. Aquí as vermellas. Imos usar estas dúas. Isto que vai hasta aquí. Esta tamén hasta aquí. E despois o verde, por suposto que imos usalo tamén. Vale, limpamos un pouquiño estas cebolas. Están lavadas xa teñen a parte de fora quitadiña, a primeira pel. Nosotros, de todas formas, botamos esta, quitamos este, e así aseguramos que vamos a traballar con produto completamente limpo. Sabedes que eso tamén, a donde van estes recortes, non? Eso tamén o sabedes. Uau, que ben mulen. Que ben mulen, como mola. Ben. E aquí xa non hai nada máis que quitar. Ben. E ben. Ven para aquí. Os rabaniños vou nos deixar aquí, nunha esquiniña. É que isto non o quixen tirar. Antes usei este prato para o lixo, pero este vai me quedar para empratar, Estes dous cus aí. Se non saco platos a punta pala. Como se nota que hai a baixelas, que non os teño que frejar eu. Ben. A cebola. Esta, por exemplo, que é moi grande, bueno, grande, xa ves, son ceboliñas, por lo tanto, xa o di, son pequeniñas, pero sí que esas van en aros, estas e esta. Estas van así, en media lúas, vale? Así. Bueno. Así. Vale, segunda. Si deixamos en vinagre a cebola, vais ir cociñando. Entón, eso tamén podemos xogar moito, con como a queremos. Isto vou deixar para un pratado. Ao final, mira, de aquí, además, xa teño para asentar o cu. Estas van así, en aros. As lentes de mergullo, que usamos solamente no brao. Sacádeas, está ben. Collede ir a bolsa da piscina e sacádeas, por favor. Que vades empezar a chorar dun momento a outro. De emoción, de alegría. Bueno, mirad unha cousa. Vou cocer eses ovos, vou nos cascar, vou rematar de asentar todo isto ben asentadiño. E cando bota aí os bistecs na tixola, xa aparecemos outra vez, vale? No chisquido e un ollo para vos. Agora. Retiramos os alliños, que non se queimen, non os deixamos, Aquí queremos conservar todo este aceitiño, todos estes xugos. Témolos listos. Fora. Ben, ben, gústame. Gústame. Que non quero pinchar, porque non quero fastidiar a tixola. Agora, un pouquiño de salsa de soia. 9. Mirade, Nada. 4 pingas. E un pouquiño de auga. E damos unhas voltas. E agora, inmediatamente, o tomate. Vai. E vai, quieto. Guau, que arrecendo. Que arrecendo, rapaces e rapazas. Que rico. Aí eses xuguiños. A tope, Teño a tope.
Bueno, vedes que queda o fondo queda completamente liso. Non queda nada manchado. Eso consiste o desglasado, vale? En eso consiste o desglasado. Por eso é moi importante tamén conservar ese aceite. Buscade de non torrar e non queimalo. Vale. Uah. Isto, por suposto, vai despois en riba da torrada. Fantástico! Que contento estou cando fago estas cousiñas. Bueno, mirade. Un cunco. Este, non, este, vou usar este. Primeiro, mirade, teño aquí a ceboliña, non? Que xa teño completamente desfeita. O arrecendo que ten agora mesmo está... Eu xa proveina, xa provei, está espectacular. Aquí é onde imos a misturar. Primeiro temos que facer a vinagreta. Aquí é onde misturamos a ceboliña xunto ca iruga. Esta vai a ser a ensalada. Agora facemos a vinagreta e dependendo de canto tempo teñamos a vinagreta ca cebola, vai abrandecer máis ou menos. Eu penso que aquí o que temos que facer é facer a vinagreta, meter e no mesmo inmediatamente empratar directamente, Azucre, vinagre do rico, aceite de oliva tamén do rico, por favor, vixe extra. Aí. E agora vamos a coller estes morotes e vamos a botalos aquí dentro. Así. Machacamos un pouquiño. Así. Non sei se o vedes, eu penso que sí. Ben, e agora xa temos aí todo o sabor integrado. Isto xa está impresionante. Quedalle un pouquiño de sal e un pouquiño de pimenta, Pero mirades o que vamos a facer agora. Sal, pimenta. Se queredes engadir algunha erva, eu sí, eu vou poñer esta parte verde. Pero antes de engadir esa parte verde, o que vou facer é vai directamente para aquí. Así non gasto máis, vedes? E aquí presionamos. Vai quedar así, quedan todas as sementes arriba, non queda nada molesto, absolutamente nada, pero vai de dar moitísimo sabor. Ora damos a volta, vedes, por aquí, e todo isto aproveitamos. E temos unha vinagreta aquí, con careixóns. Que cuidadiño con ela, Damos unha voltiña. Ben, ai, carrecendo, Dios mío. Jolín, oi, que hoxe van con uns bistes de porco, pero que non teña unhos bistes de peixe espada, por exemplo, un pescado, porque con isto xa é brutal. Bueno, deixademe 30 segundos. Vou empratar isto e vémonos agora. Un chisquiño dun ollo. Agora. Hoxe temos unha torrada de bistés de porco con vinagreta de ceboliñas. Comezamos facendo as torradas no forno. Nunha tixola marcamos os bistés. Cando estean listos, desglasamos con auga, salsa de soia e os toros de tomates. Facemos a vinagreta co aceite, o vinagre, o azucre, o sal, a pimenta e os morotes. Nun cunco mesturamos as ceboliñas, a iruga e os rabos. Remexemos xunto coa vinagreta. Empratamos poñendo como base a torrada, os tomates, o bistec co seu desglasado, a ensalada de ceboliñas coa vinagreta de morotes e listo para comer. Vai o tomate, despois enriba os bistés, a salsiña e despois xa co aliño a ensalada.
e listo para comer. Isto é que me sobrou un pouquiño da tixola, pero é que eu teño moito vicio, Entón por aquí, non por riba da ensalada, pero por aquí o pan ainda vai empapar un pouquiño máis. Non sei, e vou darvos ideas, desas golosas. Un biquiño, unha aperta, e ata outro día. Eu quedome por aquí hoxe. Chao. Ñam.